Entrevista en San Marcos. De fondo, pantallas. Se nós non temos cine, se nós non temos televisión, se non temos banda deseñada, se non temos cancións, se non temos estudos, se non temos elementos de divulgación, se non temos plataformas, Castelao dilúese. Na Cidade da Cultura, esta exposición que ten historia galega, que ten intelixencia artificial galega, que ten un novo relato, que ten un novo discurso, que ten unha nova linguaxe para que a xente se achegue a Castelao. Creo que o acto máis relevante do ano, esa exposición de Castelao Mirar por Galicia. Falamos do ano Castelao. Xa dende que se presentou, proxectou un calendario moi vivo. Todas as persoas que dun xeito ou outro se ocuparon del este ano, pois hai que estarlles moi agradecidos por todo o que fixeron. As actividades de homenaxe espalláronse por Galicia toda. Este 2025, ano Castelao, que comezou o 7 de xaneiro en Compostela, no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres. Cumpríanse 75 anos da súa morte. Mesmo as vestimentas, sacadas con respecto das pinturas e debuxos de Castelao, cobraron vida e saltaron á pasarela. Pero a semade, creo que dada a figura tan importante como é a de Castelao, que é un símbolo de Galicia, boto de menos que aínda non se fixeran aínda máis cousas. Non houve ese gran congreso Castelao, non houve unha serie de televisión ou documentais dedicadas a él. Si houbo estrea da longametraxe antes de nós. Non é suficiente con explicarlle Castelao na escola ou que o vexan nunha rúa, porque o mundo hoxe é casi máis internacional, multicultural, e se nós non temos mecanismos suficientes para culturar a esa xente e instruílos na nosa cultura, na que se van a sentar, na terra na que se van a empadroar, eles o que van a estar atentos é o que se respira no mundo, o que poden ver no móvil. Visto dende decembro de 2025, ano Castelao. Pero Castelao non morre ora, Castelao hai que seguir defendendo porque é a nosa bandeira e a nosa identidade. E Rosalía e Castelao pois, son os símbolos que nos unen a todos os galegos. Construir Galicia require de todos os galegos, dun bando e do outro. A cultura galega necesita a complicidade de todos. Cousas da vida. Cousas.